recientemente publicouse o Plan Especial de Caldeliñas, que é a base jurídica para poder desarrollar todos os proxectos que lle hai pendientes. Como todo mundo sabe, hai un geriátrico que xa se lle cede agora automáticamente a Fundación San Rosendo, en 10 días, penso que está cesión firmada, xa está a parcela registrada e todo. Despois queda un terreno tamén de outros 12.000 metros para facer un hotel balneario, que se busca un candidato. A terceira parte, que tamén xa está en marcha, é a ejecución dun novo pozo que cumpla as condicións sanitarias exigibles hoxe, que está nestes momentos financiado por o INORDE, e a partir de aí, unha vez que teñamos ese pozo feito, buscaríamos unha declaración minero-medicinal actualizada, e con esa declaración minero-medicinal actualizada hai que plantear xa o que sería o proxecto industrial. Entonces, o proxecto industrial sería unha planta embotelladora de auga por concesión administrativa, que sería máis ou menos a seu emplazamiento entre o que sería o Pinal que existe ahora por a carretera de Campos e Villamayor, as viñas que hai de Villamayor. Ao mesmo tempo, xa se solicitou este ano, estamos a punto de obtener a resolución de a rehabilitación do que é o balneario antigo, donde, en principio, vai contar un museo non cumpla as condicións de poder facer un balneario, pois pues, se fai novo, e tamén habrá no exterior pois unhas pequenas termas ao aire libre que as condicións en que dixo a nova lei agora. E a auga que sale aí, todo mundo sabe, ou que dixo, son 24,7 grados, se profundizamos un pouco máis, vai subindo cada pouco tempo, vai subindo un grado.